Bueno, pues vamos a continuar agora na seguinte sesión. Ilustraránnos, expoñerán o seu coñecemento sobre os asuntos Silvia Calvo Iglesias e Ramón Alberto Díaz Barea. Ambos son profesores investigadores. Silvia desarrollou a súa tarefa investigadora de traballo no laboratorio, neste laboratorio do territorio dirixido polo tristemente partido profesor Rafael Crecente, que hai un premio instaurado hai uns anos de universidade como premio de investigación de coñecemento agrario. Ese laboratorio que tanto afondou e afonda no coñecemento do territorio e da paisaxe e das interaccións da sociedade galega co terreo que nos acolle. Ramón Alberto Díaz Varela pois é un investigador que leva xa moitos anos, e coñecido hai 20 anos cando achegaba como bolseiro de investigación cauteloso, prudente e un pouco timorato nunha universidade que se abría as portas. E Moncho xa estaba producindo ciencia hai máis de 20 anos e producindo agasallos porque el sempre nos sorteos que chegábamos o seu coñecemento, o seu traballo, a súa experiencia, e el xa estaba na vanguarda cando nos chegábamos ao primeiro andar. Previo pago. Previo pago de gracias. Muchas veces sin gracias era suficiente. Entonces, para nós, para este seminario, para Antonio, para Javier e para mí, é unha sorte, e espero que para vos sea tamén unha sorte de aproveitamento o que nos van a ilustrar hoxe. Sin máis dilación, Silvia, cuando quieres, moitas gracias. Vale, pois moitas gracias polo convite. Para mí, bueno, é unha sorte poder estar aquí. Nosotros vimos moitas veces ocurre, pero, bueno, por motivos persoais, non? Entón, pois, poder dar aquí unha charla de presentar algunhas cousiñas dos traballos que temos feito, pois é unha sorte. O que sí que quería decir que, efectivamente, eu a grande parte da miña tarefa investigadora fixe na Universidade de Santiago, con Rafael Crecente e con Manos Trapalero, pero, bueno, tamén traballei con os investigadores, colaborando, por exemplo, con Antonio Regueiro en algún proxecto, e despois, bueno, estive no estranxeiro traballando para a Comisión Europea, e posteriormente, o digo porque ten que ver con algunhas cousas que presento aquí. Traballei na Universidade de Vigo con Gonzalo Méndez, entón, bueno, pois son a todos eles debolles pois a oportunidade de poder traballar. Vale. Bueno, o que eu vos contar é un pouco unha perspectiva xeral da paisaxe cultural, como os outros son un elemento moi importante nela. Vale, entón, vamos a cambiar un poquinho de escala. Estamos falando anteriormente desde puntos de vista moi concretos de cousas do cual é super interesantes. E agora, pues, de repente, pues, vamos a ir un poquinho, vamos a apartar, como se somos unhas águias, vamos a voar e vamos a falar un pouco tamén desde a perspectiva de como é a paisaxe en Galicia, non? Entón, en primeiro lugar, vou facer unha pequena reseña do que é o concepto da paisaxe cultural, tal como entendemos. Despois comentarei exemplos de fontes de estudo cos que solemos traballar. E, posteriormente, vou explicar como sería a configuración das nosas paisaxes culturais, dos seus elementos da paisaxe, entre eles os outros, e das prácticas culturais. Farei moi brevemente porque, obviamente, aquí os ponentes anteriores dixeron cousas xa moi interesantes, despois van vir Castor, Luisa e Antonio a contarnos outras cousas, e entón parece como que nos podemos superpoñer un pouco, non? Entón, vamos facer brevemente. Entón, no que respecta á paisaxe cultural, de acordo co convenio de Florencia, que ratificou España posteriormente, despois do 2000, a nosa lei de paisaxe do ano 2008, a paisaxe é calquera parte do territorio tal como é percibida pola poboación. E o seu carácter é resultado da acción e da interacción de factores naturais e humanos. Entón, vemos aquí estas forzas da natureza, que son factores abióticos, factores bióticos, que interactúan entre eles ao longo de moitos séculos, miles de anos, e que van modelando unha paisaxe, pero despois tamén hai unha influencia antrópica. Esa influencia antrópica, a través de diferentes actividades, como pode ser a deforestación, o pastoreo, o cultivo,
a explotación de bosques, todo eso foi configurando as distintas paisaxes no mundo. Polo tanto, cando falamos de paisaxe cultural, o máis sinxero entendero ven do seu oposto. É dicir, a natureza, temos por unha parte a natureza intacta, a natureza que non ten pegada humana, e despois aquela natureza na que sí que houve unha actividade humana. Entonces, con eso nos referimos a paisaxe cultural, non? Que hai unha forte impronte da pegada humana, da actividade humana nela, non? No seu modelado. Bueno, entonces eu sempre fago a pregunta do millón. E lle digo, bueno, os alumnos les pregunto, bueno, entonces eu teño unha serie de paisaxes que, por exemplo, vemos aquí nesta fotografía, e digo, isto que serían as paisaxes culturais e cales serían as paisaxes naturales? Alguén se anima a contestar? As naturais son as que non intervenen as nosas. E destas imaxes, así a primeira vista, te parecería que hai algunha paisaxe totalmente natural ou varias, e outras que sean culturales? A ver, aparentemente non harías dúas de arriba, porque As dúas de arriba, non hai pegada do home. Así é. Lo que no sé si los árboles de arriba son plantaciones y están en paralelo, ¿no? Vale, estamos vendo, estamos xa metendo a nosa ollada estamos aí xa razonando que pode haber certa pegada humana neste bosque. Efectivamente, este é unha imaxe da Devesa Barbeira, que como nos pode contar Luis mañá, pues, nos bosques, anda que aparentemente pues, son masas que teñen moito valor de diversidade, pues, moitas veces hai unha pegada humana, non tan forte, por suposto, comparado con pode ser esta zona ou esta outra na Ribeira Sacra, pero sí que houve mellor un determinado tipo de explotación e que tamén afectou a súa configuración. Como digo, esta é sempre a miña imaxe trampa, non? Eu realmente consideraría solamente a imaxe do glaciar como unha zona na que non hai pegada humana, que ao mellor nese glaciar incluso podría haber resto de actividade, pero en principio, que eu saiba, cando sacamos esta imaxe, non poña que no sitio houvese restos de algún tipo de actividade. Vale? O resto serían todos paisaxes culturales, o que pasa que a máis natural, por suposto, sería a la de esa Barbeira, a que ten maior nivel de naturalidade. En canto ás fontes de estudo, pois, tanto Ramón como a min, nos especializamos moito en traballar con imaxes. Traballamos con sistemas de información xeográfica, con teledetección, bueno, sobre todo vos vai comentar despois a parte técnica, que quizás máis complexa. Bueno, algunhas das fontes que temos empregadas, pues son tanto, bueno, se podemos empregar imaxes históricas, empregamos imaxes históricas. De feito, pues, o bo americano, pues, nos últimos anos, pues tamén, o sea, nosotros tuvemos que facer, bueno, moito esforzo para traballar con esto, xa agora nos últimos anos incluso hai ortofotos dese bo americano dos anos 50, temos a cartografía catastral, agora mesmo tamén está disponible para o público, que no seu momento non estaba. Esa cartografía catastral pues, ten moitísima información de toponimia que é super interesante para o feito de estudiar cousas sobre a paisaxe, en concreto das plantas, hai moitísima fitotoponimia nesa toponimia de catastro. Temos as fotografías do Penoa, e despois, se nos vamos pues, tanto a fontes máis históricas, pois eu destacaría o catastro de Ensenada do século XVIII. Con Gonzalo Méndez traballamos moito coa cartografía histórica de pleitos, da Real Audiencia e da Real Chancillería de Valladolid. Son documentos cartográficos do século XVIII que son moi interesantes e que vos vou ensinar despois un par de exemplos para que vexades. Outro tipo de imaxes, que son fotografías, a min pareceme moi interesante o traballo de Walter Ibelin como etnógrafo, tamén de Ruth Matilda Andersen. Quizáis para este traballo trouxe solamente o de Ibelin. Por suposto, as fontes orais, como vimos nas ponencias anteriores. As fontes orais
son fundamentais. Nos aportan moitísimo. Entón, todo ese traballo que están facendo os compañeros de recoller esa información aquí no Courel, tamén noutras zonas de Galicia, pois, vamos, o meu grande recoñecemento porque é unha labor complicada de facer, pero que é moi necesaria, porque necesitamos que non se perda. Bueno, o que vos decía, hai traballos de referencia que temos empregado que son unha referencia para o tema de paisaxe, como é o traballo de Bouillet, a tese Bouillet, que eu tuve que Luis, me imagino que tamén ao principio tuvemos que traballar con ela en francés e agora, afortunadamente, os últimos anos Benjamín Casal fixera unha traducción ao galego. Bueno, eso, moitos traballos que fixeron os compañeros que quizás comentar antes, pois sobre todo desta zona do Courel. Bueno, paso pois a falar desta configuración da paisaxe cultural. Aquí vos poño algo así como, vamos a dar unha ollada á paisaxe moito máis aló do que a estética. Aquí temos unha bonita paisaxe tal como a pintou Castelao. Non sei se observades como o monte cao de Buxa Castelao con todas as súas tenzas ben marcadiñas. Esas tenzas ben marcadiñas que estaban nese momento usadas. Actualmente non, pero nese momento todas esas parcelas tiñan algo importante para a xente que vivía nese lugar. Entón, bueno, unha das cousas que vos quero transmitir é que, bueno, a organización das paisaxes culturais en Galicia, pois un aspecto fundamental que ten que ver coa súa configuración e que a funcionalidade e que se buscaba o aproveitamento integral do territorio. Todo servía para algo. Entón, eso se demostra, pois, vendo esa imaxe, non? De cada tenza está, vemos a súa forma, está marcada, cando se podía se pechaba para apropiarse tamén dela, pero todo facía falta. Entón, por exemplo, aí estamos vendo o monte como unha parte fundamental desa paisaxe. Nos documentos medievais, pois, xa, século XI, século XII, os mosteiros danlle terras en aforo ás persoas para que vayan a traballar, a colonizar territorios en Galicia, tamén, bueno, en outros lugares foi o mesmo. Sempre falan nunha división do territorio, unha división funcional. Entón, pois vamos a dar estas terras para o Ager, os Saltus e a Silva. Esas tres palabras, a que moitas veces despois os estudiosos denominan triloxía Ager, Saltus, Silva, pois o que fai é diferenciar o territorio en función de tres zonas básicas, que eran necesarias para ese aproveitamento integral. O Ager sería a zona de cultivo permanente, por decir de alguma maneira. Ese cultivo permanente podía ser de distintas maneiras. Podemos falar de zonas de labradío, e aquí os elementos máis importantes serían o que en Courel se chama barbeitos. En algún caso aparece na toponimia agros, pero bueno, eu creo que a xente ainda só lo conoce como barbeito. En outras zonas de Galicia se chamaban agros e agras. Despois, cada casa tiñase unha horta da porta, cortiñas, chousas, liñares e, por suposto, os prados. Despois temos o monte, os altos. Dependendo de cada paisaxe, nos encontramos zonas con brezais de distintos tipos, zonas con xisteiras, piornais, toxais, outras zonas incluso que se chaman grañas altas, onde se iba a pasar no verán, tamén moi importantes para sostener o sistema de aproveitamentos integral. E pasaríamos despois a falar da silva. A silva se refire a parte na que hai, de certo modo, arborado. Pero, o sea, non é que no monte non houvese arborado, pero aquí, digamos, arborado é a parte importante desde o punto de vista funcional. Documentos medievais que estudiou, por exemplo, Ríos Rodríguez, falan xa de unha diferenciación entre os soutos mansos e os soutos bravos. Soutos mansos nos que se collía a castaña, soutos bravos que estaban destinados a recoller madeira. E, por suposto, temos outros elementos que aparecen en diferentes documentos, que aparecen tamén a fitotoponimia, carballeiras, reboleiras, devesas, os viduirais, distintos elementos da paisaxe que coñecemos. Destacarei, por suposto, os soutos, que é o xeito deste seminario. Aquí traemos
un mapa do século XVIII, este é un mapa dun topográfico da Real Chancillería de Valladolid, e bueno, aquí o que gustaría comentarvos é que vemos como van aparecendo pois diferentes elementos que comentei antes, non? Do área. Temos hortas, distintas hortas, temos agras, temos o souto. Aquí dibuixei unhas castañas, porque resulta que temos o souto como tal, como formación, que ocupa unha mancha no territorio, pero, por suposto, os castiñeiros tamén poderían estar nas hortas, como vemos por aquí, podían estar, o mellor de maneira illada, pois ao lado das casas. Entón, diferentes localizacións, como comentaba o compañeiro anteriormente, pois eso, cando tiñamos un castiñeiro illado, pois ás veces había, como estuveran unha linde, igual había problemas entre os veciños a ver quen apañaba as castañas, ou quen era o propietario do castiñeiro. Ben, aquí nesta imaxe pois, vemos esa diferenciación do territorio Naguer, Saltos e Silva, ainda hoxe é posible observarla sen problema, non? Vemos todavía zona cultivada, o que pasa que agora mesmo pois, está moito en declive o que o cultivo como tal, son máis ben hortas en pequena cantidade, temos moito máis prado e pradería para a gandería. Os Saltos, a zona de monte é moi amplia, que cada vez quizás máis polo tema do abandono tamén, seguimos tendo, pois, sobre todo nestas zonas de montaña, aquí no Courel, pois a silva é representada no caso do souto, aquí temos o souto alrededor do pobo, pois sigue sendo un elemento fundamental. Isto pois corresponde a unha imaxe do arquivo Ibling, aí nos vamos un poquinho, estamos na montaña, pero estamos na montaña de Ancares neste caso. Vemos esta mesma disposición nos anos 50, bueno, nos anos 50 non, perdón, este é dos anos 30. Vedes exactamente a mesma configuración, vemos un pobo pequeniño, alrededor temos o souto, en proximidade tanto está a zona de campos de cultivo coas agras ou barbeitos e a zona de monte, nas partes altas. Quizáis esta imaxe que vos traigo, que é tamén un mapa dun pleito do século XVIII, para min é a foto máis antiga dunha paisaxe galega. Non sei se hai algunha máis que non sexa figurativa, pode ser igual que se de algún cadro, pero bueno, todavía eso non o teño moi analizado. Este documento cartográfico moi curioso porque, de feito, o temos localizado. É unha perspectiva un pouco rara porque vemos as montañas por os dos lados, vemos a parte de abaixo e a parte de arriba, pero de alguna maneira, de feito, fomos capaces de atopar o río e de atopar este agro que citan neste plano, que é o agro de Moirongo. Nada, dicirvos simplemente que aquí vemos tamén a importancia das masas de souto, vemos os pequenos pobos pois, localizados lugares moitas veces se pode ser en Solana, van a estar aí a media vertente para que non coller moito frío. Despois vemos os campos de cultivo onde poda haber un pouco de solo que sexa rico para a agricultura, moita zona de monte, de Saltos, vale? A mí este mapa gustame moito porque digo, pois é como a foto. Non é figurativo, isto realmente, de feito, podemos localizar no ortofoto. Lóxicamente, cando ves no ortofoto non o ves igual, pero este agro, este río está tal cual, ainda agora. O que estamos observando é que, por exemplo, a toponimia e o coñecemento sobre o sitio perdese. En os últimos mapas que consultei de cartografía do IGN, se iba perdendo o topónimo de feito. Entón, é unha pena que se vai perdendo tamén este coñecemento, non? Sobre os lugares. En canto a cada un destas divisións da paisaxe en función da súa funcionalidade, o Aver era, digamos, unha das fundamentais para a alimentación, non? Pois que era o espacio cultivado.
De acordo co gran estudio sobre Buller, en Galicia, tiñamos un sistema que digamos, singular respecto a outras zonas de España e de Europa, pola presencia destos barbeitos ou de agras, que eran terras cultivadas nas que se dedicaban a cultivo de ben de centeo ou de trigo. Eran terras que estaban posuídas de maneira individual, pero se tiñan que traballar de maneira conxunta. É un pouco como comentaba o compañeiro antes con respecto do guardián dos agros, pois aquí tamén os veciños tiñanse que poñer de acordo pois en todas as labores, a ver cando se abría a agro, cando se pechaba para que non entrara o ganado, cando iban a ser as datas de, pois eso, de sementeira, de colleita, pois porque tiñan que facer un aproveitamento común. Tiñan o seu propio camiño, tiñan os seus propios peches. Estas eran unhas terras moi codiciadas porque é onde eran as mellores terras para poñer ese trigo ou ese centeo. Sobre todo en caso do Cabrel, moito máis centeo que trigo. Aquí no Cabrel, a toponimia que encontrei sobre todo é a toponimia de Barbeito. Esta quizá tamén sexa a foto máis antiga dunha agra, vemos é un conxunto de leiras, ten o seu propio camiño perimetral, as leiras por dentro non poden estar pechadas, pero si por fora, porque imaginade, tiñen que entrar a traballar e tiñen que ir pasando cos animais dunha leira a outra, entón non se podían pechar. Esta sería como se vería nos anos 50 co bo americano, isto na actualidade, xa totalmente abandonado. Paso a falar entón dos altos. O monte en Galicia, aquí no Courel tamén, nas zonas de montaña, creo que é un elemento se cabe máis importante aínda, pois sempre foi fundamental para pois, precisamente poder despois lograr un equilibrio co resto do territorio. Entón, necesitábase, primeiramente, pois eso, pois, para poder ter animais que tuveran alimento, non? Entón, como fonte de pasto. O estrume que despois se empregaba para poder fertilizar esas agras ou barbeitos, viña do monte tamén. Pero, por suposto, tamén facíanse cultivos, incluso a veces en concreto, se facían xesteiras ou se tiñan toxais a propósito para poder obter un consumo de leñas. Esa leña que tamén, nos fornos os fornos era importante. Era tamén unha forte importante para o carbón. Aquí destacamos na zona de Courel pois ese aproveitamento das searas, non? En toda Galicia o tiñase tamén un cultivo temporal, ou facíase un cultivo temporal do monte. Entón, pois, queimábase, pois durante un par de anos aproveitábase ese terreo queimado para producir centeo ou trigo, o que mellor se dera. No caso de Caurel, estas searas pois eran moi necesarias e estaban moi estruturado todo o seu uso. Eso non lo comentará, supoño que mañá Luis. Aquí vos poño un exemplo de distintas imaxes da colleita de toxo e de xesta para facer o estrume. Entón, aquí temos fotos antigas tanto de Buller como do arquivo Idling. Esta, unha foto de principios dos anos 2000 que saquei, un día que viñemos ao Courel e dixen, mira, están collendo para facer o estrume, non? Entón, bueno, son prácticas que tenden a desaparecer polo traballo que dan, pero que foron moi importantes no seu tempo. Esta o que vos comentaba das rozas ou searas. En toda Galicia se fixo isto desde tempo inmemorial, o de queimar o monte para ter cultivo, unha fonte adicional de cultivo de centeo ou de trigo. Despois prohibirse, lóxicamente, porque, houve xa competencia tamén ademais con outros usos, empezouse a pensar no monte xa máis como un lugar no que se debería facer repobacións forestais, entonces este tipo de usos eran totalmente incompatibles. E, lóxicamente, este lume non ten nada que ver co lume dos incendios forestais dos últimos anos. Este é un aproveitamento
que se facía aquí e se facía en outros lugares de Europa pues, para poder aproveitar estas zonas nas que domina o mato, como se ve. En canto a zona de silva ou de bosques, pois, xa comentou María pois, a importancia das plantas medicinais, non? Bueno, que non só están no bosque, pero un lugar de recollida importante de plantas medicinais, os bosques tamén xa sabemos todos que se aproveitaban pois, para ter madeira, se pudieran recoller frutos pois, tamén a folla para estrume, ou incluso pois, ramoneo, aí pois, se aproveitaron os animais algo de folla, o carbón vegetal, as cortizas, pois, por exemplo, tamén aproveitadas pois, para o tema das colmeas, ponte de leña. E xa cando nos vamos ao souto, pois eso, o souto pois, tamén foi unha fonte de moitos destes recursos, non? Entón, a castaña como froito, un aspecto ou elemento fundamental para a alimentación humana. Tamén despois, na rebusca, pois, outros animais pois, aproveitaban esa castaña, entón tamén sacábanse. En moitos outros se ten a constancia de que se cultivaba, se podía intentar cultivar algo de centeo ou de trigo, non en todos, pero sí que hai constancia, aquí no Courel hai constancia dese tipo de aproveitamento. Tamén o castaño podía ser unha fonte de carbón, de madeira, de leña, e tamén a folla para o estrume, non? Entón, bueno, non me meto máis porque xa hai cosas que xa se comentaban. A ver, perdón, que non sei, para volver para atrás... Sí. Vale. Aquí solamente quería comentar que, claro, o castiñeiro nos últimos anos pero xa desde o século XIX é unha especie que está en regresión por distinta casuística, tanto tema de enfermidades como de exceso de aproveitamento, de competencia con outras especies. Esta imaxe esta pintura de Castelao sabemos na costa como xa desde o século XVIII, o pino xa pasou a ser unha especie moi importante de aproveitamento, entonces, bueno, pues xa non interesaba tanto ter o mellor castiñeiros para madeira, sobre todo entran a competir outros usos. Antes alguén falou das patacas, as patacas convertíronse no top 10 do cultivo a partir do século XIX, entón, pues, a castaña perdeu forza, xa non era tan necesaria porque, bueno, chegou ese cultivo que bueno, en pouco tempo moito rendimento e alimentaba moito, e non solamente eso. A castaña non entraba, non había que rendir contas por ela. Perdón, a castaña non, a pataca. Son os típicos cultivos que cando puideron os agricultores, pois así non tiñan que darle contas a ninguén de darle unha parte dese cultivo. Pero, bueno, no século XIX, aínda, de acordo co dicionario Madoz, aínda estaba moi presente en Galicia en todas as zonas. O que pasa que, obviamente, as zonas de montaña, especialmente o Courel, pois había moitísimo, e hai todavía moito souto, e aquí agora vemos nos últimos anos, os últimos mapas forestais, pois amosan como esta especie pois vai ser replegando e quedando sobre todo pois, nas áreas de montaña, non? Entonces retrocedeu en moitos sitios, de feito hai lugares na costa nos que solamente nos queda a toponimia. Realmente, xa non hai esta especie. Son unha parte por enfermidades, outra parte por competencia de usos e outro tipo de actividades, e, bueno, unha forte regresión da especie, non? Aquí quería comentarvos, pois, xa dentro máis do que a zona do Courel, pois temos documentos do catastro de Ensenada, hai documentos monásticos desta zona e de zonas limítrofes pois, que falan da importancia do souto, do castaño para froito, como unha importante renda para os monasterios. Entonces estaba sometido a diezmo e era unha parte importante para devolver. Aquí teño exemplos que di: "Edaredes cada ano a cociña un cesteiro de castañas secas e limpas". Entonces, eso era unha das obrigas.
Aquí están dicindo que se fan un souto, que o fan nun lugar que non afecte onde se produce o pan e o viño, é dicir, non me vayas a poñer un souto onde podo poñer unha abra ou onde podo poñer unha viña, pero además se pos o souto tes que dar nas castañas. Entón, bueno, pues todo estaba moi regulado polos mosteiros. Neste traballo de Rosa María Contiñas, pois fai unha revisión do catastro de Ensenada, e o que unha conclusión que podemos ter del é a presencia de soutos en todas as feligresías da jurisdicción real do Caurel, excepto na de Visuña, que non aclara moi ben polo que non aparece, pero no resto o souto é un elemento fundamental da paisaxe. Esta imaxe, que corresponde a Donis, a poño porque para mí o interese é ver como moitos dos elementos que está empregando esta muller están feitos a partir de castiñeiro. Todos elementos de uso cotián se facían tamén de castiñeiro. Entón, é unha especie con múltiples usos. Aquí, esta imaxe de Walter Irving, vemos ese momento de apañar a castaña e levala, a levan nos propios cestos feitos de madera de castiñeiro. Isto non é a zona de Galicia, por suposto, está en Asturias, e aquí coas ouriceiras. Vemos que hai estruturas, hai elementos culturais, prácticas culturais que se repiten en diferentes lugares do norte de España, incluso do norte de Italia, e que son comuns, pero que son moi característicos vinculados á cultura do souto, e da paisaxe cultural. Por suposto, estas prácticas culturais relativas ao que é o cuidado tamén deixan unha pegada na propia fisionomía, na propia estética da árbore. Aquí vemos como tamén lle chamou a atención nas pinturas de Castelao, ven ese cacho por el castaño, e aquí vemos un souto aquí en Caurel, como vemos esos efectos desas podas, deses insertos, como configura a árbore nun souto manso. Xa para ir rematando, o efecto que tería o carboneo, noutra zona sería no norte de Galicia, no Sistral, como pode deixar este tipo de formas nas árbores, e destacar o que comentou o primeiro ponente tamén, cada castiñeiro tiña un propietario, e a mí chamou a atención neste sitio que a xente puxo, xa agora máis actualizado, en vez de marcalo cun spray, puxo o de propiedade privada, porque, claro, que non te veñan a coller as castañas que las señalas. Remato con estes versos de Uxío Noboneira, que tamén para ela o castaño era os outros unha parte importante da súa paisaxe poética. Moitas gracias.